Boas, estresadas. Hoxe no noso diccionario tócanos definir unha palabra que empece coa E, da endometriose. Pero antes de definir endometriose, vamos a definir o que é o endometrio, que segundo a Real Academia Galega é unha membrana mucosa que recobre a cavidade uterina, é dicir, o útero. Polo tanto, a endometriose é unha enfermidade que se produce polo crecemento do tecido propio do endometrio fora da cavidade uterina, é dicir, fora do útero. Por que se dá? Porque hai unha inflamación crónica por exceso de estróxenos. Como aquí podemos ver, a endometriose son estas partes de tecido endometrial que están fora do que é propiamente útero. O tecido endometrial debería estar aquí, na cavidade uterina, e non está. Está por outros sitios, incluso pode estar no cerebro, imaginadvos. Cales son os síntomas máis comuns desta enfermidade? Un dor intenso durante a menstruación ou a ovulación, dor crónico na pelve, dor nas relacións con penetración, dor lumbar, diarrea, vómitos, etc. Como datos curiosos, unha de cada 10 mulleres ou persoas con útero teñen esta enfermidade. E en España estímase que 1,2 millóns de persoas con útero teñen a enfermidade. E un porcentaxe moi alto ni non saben. Por que? Porque hai unha normalización na dor da menstruación. Por lo tanto, danse antiinflamatorios. Tardase de media 10 anos en diagnosticar, así que imaginadevos. Hoxe en día é unha enfermidade crónica porque non ten unha cura. Sin embargo, hai dous tratamentos. Un que é a toma de hormonas, é dicir, coa píldora. Outro é por cirurxía, a extirpación de tecido e de tumores do endometrio, das diferentes partes do corpo nas que está. Bueno, espero que aprenderades e vémonos na semana que ven coa letra F.